E se unha persoa puidese ter máis de unha identidade na súa propia mente? Mentras lía Cara e Cruz, de Adriana Quesada, chamoume a atención como unha personaxe cambia completamente o seu comportamento e pensamentos dependendo da situación. Ás veces parece unha persoa tranquila e normal. Outras veces mostra unha personalidade completamente diferente, como se houbese unha loita dentro da súa mente. Isto pode estar relacionado con un trastorno psicolóxico real coñecido como trastorno da identidade disociativa, anteriormente coñecido como trastorno da personalidade múltiple. Na psicoloxía, este trastorno prodúcese cando unha persoa desenvolve diferentes identidades. Cada identidade pode ter diferentes comportamentos, emocións e formas de pensar. E iso é precisamente o que podemos observar na personaxe do libro, xa que os seus cambios de actitude reflicten un conflicto interno e unha división de identidade. Ademais, o libro móstranos como a mente humana pode crear diferentes versións de si mesma para protexerse emocionalmente. Polo tanto, en lugar de ver a personaxe como alguén extraño, a psicoloxía intenta comprender o que se agocha detrás do seu comportamento. En conclusión, Cara e Cruz non só nos conta unha historia interesante, senón que tamén nos permite conectar a literatura coa psicoloxía e comprender mellor como funcionan os conflictos internos e a identidade humana. Recorda, a mente humana pode crear versións dunha persoa simplemente para poder sobrevivir.